Bueno, buenos días. Gracias a todos por la presencia. Por la mía parte, hacer una rápida y breve, pero intensa variación, un pouco máis reflexiva, os luz do significado do 37 Congreso do Partido Socialista Obrero Español dende unha perspectiva de óptica galega, unha perspectiva da súa significación para Galicia, para o noso país e para o Partido Socialista. Quixera empezar por decir que a nosa avaliación este 37 Congreso Federal significa, en primer de todo, un exercicio de confianza no país, un exercicio de confianza na ciudadanía do país, nos seus recursos e nas súas capacidades. É un exercicio de compromiso co país por parte do Partido Socialista. Confianza no país e compromiso co país. Si creen que expresar un lema, por así decirlo, sintéticamente, o significado político fundamental, creo que exactamente para min é un congreso de renovación e de traballo intenso, pensando na ciudadanía, pensando nos ciudadanos, pensando nos problemas cotiáns reais da xente. Congreso pensado e realizado en función dos intereses do país e da xente do noso país. Tratándose, como poden comprobar, temas importantes relacionados coas súas esperanzas, cos seus retos, as súas oportunidades, co seu futuro. Gústanos decir, ou decía falando antes de entrar no Congreso, e cando me preguntaban tamén polo noso Congreso, que será a fines do mes de xuño, que os congresos socialistas son sempre deben ser unha convocatoria á esperanza, unha convocatoria ao futuro. Este 37 Congreso temos a satisfacción, a Federación Socialista Galega, o Partido Socialista de Galicia, así o queremos expresar, que creemos que cumpliu fielmente estes objetivos planteados. Falábamos de dereitos en os que precisamente o Partido Socialista de Galicia e a súa delegación fixo unha aportación relevante, unha aportación positiva. Estivemos activos na proposta, na iniciativa, nese sentido de compromiso solidario. A hora de abordar temas de expansión de dereitos e libertades cívicas, a regulación dos cuidados paliativos, do testamento vital, o establecimento dunha transacción en función do necesario consenso para tratar a ampliación da vida ao voto ao cuarto suposto, na dirección da liberdade religiosa, do voto dos inmigrantes das eleccións municipais, ou do tratamento coas mesmas garantías cos residentes en España dos ciudadanos españoles residentes no exterior. Falouse da España plural, do Partido Socialista que amosa unha vez máis neste Congreso que é o único partido capaz de vertebrar esa España plural, de recoñecer a diversidade como unha garantía de cohesión e como unha garantía de unidade. Creo que este Congreso é un paso máis nesa lectura comprometida dos socialistas con esa España de diversidade, con esa España das culturas e das linguas como elemento constitutivo justamente da riqueza, da unidade e da cohesión da propio sentido e do propio concepto de España. Significa para nós un motivo realmente de satisfacción vernos entretratados, reconfortados e conformando justamente unha aportación a esa España plural, a esa España de diversidade. A aposta por un multilingüismo no que estamos plenamente comprometidos, a defensa do castelán como lingua común e o recoñecimento das linguas como galego, como linguas propias de riqueza de todas e de todos. Falouse, como non, de economía. Falouse das serias dificultades que está a vivir a economía española e, por tanto, no contexto das serias dificultades que está a vivir a economía internacional, as economías nacionales. E falouse, sobre todo, de capacidade de resposta, de capacidade de compromiso, de capacidade de movilización de recursos e das confianzas propias para dar unha resposta.
na dirección de reforzar as políticas sociales. Creo que é moi importante ese compromiso socialista do seu secretario xeral e presidente do goberno para dar esa lectura que resulta chamativa, non, dese concepto de economía de esquerdas que sempre foi propio do pensamento socialdemócrata, claro que sí. A resposta a situacións de dificultade económica sempre foi diferente según as distintas opcións políticas. E para os socialistas a igualdade, o reforzamento da protección social e das políticas sociais constituye un pilar fundamental na dificultade en os momentos de incerteza económica. Por último, desde Galicia tamén non podo deixar de valorar, senón, claro, lógicamente todo o contrario, facer unha variación positiva dunha Galicia, dun socialismo galego que conta, que pesa e que aporta no socialismo español. Unha Galicia e un socialismo galego que foi recoñecido polo seu traballo, polo seu peso e pola súa aportación. Ese recoñecimento evidenciase e plásmase justamente en varios sentidos. O primeiro, e quero empezar por resaltarlo así, nos sentimos especialmente orgullosos do que se pode ser o término que me expresa de ver como o compañeiro Xosé Blanco acada unha posición, un liderazgo, unha responsabilidade, unha cota de responsabilidade especialmente alta na historia do Partido Socialista Obrero Español. Desde esa responsabilidade da vicesecretaría xeral que coloca nunha posición de confianza, de responsabilidade extraordinaria, estratégica para o futuro do Partido Socialista. Recoñecimento por unha presencia de dúas militantes, de dous compañeros, de dous dirigentes en posicións importantes na Executiva Nacional do Partido Socialista Obrero Español, de Carmela Silva e de Xosé Sánchez Bugallo. El recoñecimento tamén da presencia ampliada no propio Comité Federal, con Xosé Clemente Orozco e con Carmen Mal. En definitiva, en síntesis, para lograrme un socialismo galego que me gusta pensar non solamente que pesa, que conta, sino tamén que aporta, que contribuye ao socialismo español. Para Galicia, unha reflexión un pouco máis amplia, estamos a falar dun congreso do Partido Socialista Obrero Español, que é o partido que ten a responsabilidade de sustentar a acción do goberno en España e en Galicia e en España, como me gusta decir. Por lo tanto, estamos a falar dun partido vertebral, dun partido central. E a democracia constituye, entre outras cousas, a aportación ciudadana a través dos partidos políticos. Que un partido como socialista saia reforzado, cohesionado, unido, e que faga unha aposta de ciudadanía, de compromiso pleno co país, creo que é unha boa noticia para Galicia, para os galegos e para as galegas. Por a minha parte, nada máis, agradecer a todos os medios de comunicación, a todos os profesionais, con nomes e apelidos, que conviviron con nós durante estes 3 días intensos de traballo.